Barababum, Osmar. Osmar, barababum, Osmar. Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar. Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. O gran mazapán. Pans de Vilalmorzo, preparados para esmiuzarvos. Dentro duns instantes teredes diante de vós, en exclusiva mundial, o poderoso, o auténtico mazapán. ¡Mazapán! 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 Un mes antes. Será mellor que non te precipites, besbello. Por favor, deixa de chamarme así. Perdoa, é un costume que collín como fun mestre de Kung Fu. Hei, pan de centeo, xogamos. Por suposto que sí. Concéntrate. Bolo, rebanda, caramelo. A ver, bolo, rebanda e mazapán. Gano eu. Ben feito, besbello. Perdoa, Osmar. Primeiro, xa sabes que iso de mazapán é algo que non existe, Osmar. É unha invención túa que repites en parar para ganar sempre. Cando oio esa palabra ridícula, entra má gana de berrar. O que? Mazapán? Sei que perdiche a vergonza, Osmar. Non, e ti non tes mazapán. Osmar, és máis aburrido que ese famoso orador, ese charlatán motivador, Pulia Panzov. Que dixeches? É adorable. Quen? Eu? Como? Sí, claro, como se te coñecese de algo. Falo de Pulia Panzov. Tiven a sorte de conseguir unha entrada para a conferencia que dá hoxe á noite. Non hai outro como a Panzov. Ese tal Pulia Panzov debe ser o tipo máis afortunado do mundo que non ia imaginar. Que non ia imaginar? Perdemos a frescura, o atractivo. Somos dous pans recesos. Que non ia imaginar? Pulia Pansov vende só unha entrada. É vostede o señor Panzov? Non, eu son o señor fregador. Vaia, que cabeza. Veño na procura de frases motivadoras. Que che parece esta? Arreda dai, que teño que fregar, nena. Non o entendo, ese Panzov era un xenio. Tiña unha estafa ben montada. Ninguén máis reunía 5.000 persoas para lles facer crer que triunfarían na vida por arte de maxia facendo únicamente un xesto coas mans. É certo. Ese xesto de sí era fantástico. Quero dicir, era estúpido, estúpido. Oxalá encontrásemos outro pasmón para crear o novo sí. Pero, xefe, non sería moita coincidencia encontrarmos outro xenio, outro idiota que crea que un simple xesto posúe un poder increíble sobre a xente. Mazapán! Mazapán! Responde iso á túa pregunta. Para, non comas iso! E logo por que? Hai algo nese xeado. É malo. Moito. Mazapán! Ai, vou escachar coas bromas de Osmar. Veña, sei que non tedes sentido do humor, cambiando de asunto, onde está o paquete que vos enviei por Panex? Que paquete? Un paquete para a señorita Lucy e o señor Bob. Os da mesa número 4. Asine aquí, por favor. Que che parece que é? Será o paquete que nos mandou Osmar. Oh, se cadra é a colección completa de bicas desesperadas. Como sabía Osmar que a quería? Ou a colección completa do home integral. Abrea, creo que é un... Disculpe, mozo. Sería tan amable de explicarme que é iso de mazapán. Iso é só... Un auténtico mantra expansivo. Señoras e señores, velaquí teñen o seu inventor, o gran, o glorioso señor Mazapán. Non, señor Benny, son eu. Osmar, do apartamento 303. Conmóveme a modestia desta gran rebanda. Anda, neno, temos que repetir todos o mantra Mazapán. Todos xuntos. Que fago? Faino, pero só unha vez.
De acordo, pero só unha vez. Atención todos, levantad os brazos, cruzad os dedos así e berrade... Mazapán! Mazapán! Máis forte, amigos! Mazapán! Máis forte! Mazapán! Mazapán! Querido mozo, cambiachesme a data de caducidade. Moitas grazas, gran mazapán. Oh, de nada. E dentro dunha semana no auditorio municipal o gran mazapán expandirá a conciencia de 500 persoas. Compren xa as entradas. Esta cidade non volverá a ser a mesma. Pero non podo facer iso. Claro que podes! El o gran mazapán naciches para conquistar o corazón das masas aínda que non sexas consciente. Asina este contrato se queres que te transforme no próximo Pulia Panzof. Señor Benny, non podo enganar así a xente. Diso nada. Osmar, yo sí era fan número 1 de Panzo. Así no aquí e aquí. Poño os iniciais, quero unha mostra de sangue, anacos de uñas, unha deda enteira. Así me gusta. Despedídevos de Osmar. Agora son... Mazapán, o novo ídolo da autoaxuda. Llure, mazapán! Vivía mal e triste era o meu ser. De mal humor sempre estaba el. Mais, facendo así non vou decaer. Confía seguro que vai triunfar. E dese xeito unha estrela serás. Mazapán! O mellor é mazapán! Mazapán substitúe a Panzof como gran charlatán motivador. Kenny Witts grava un álbum inspirado en Mazapán. Nutella McCartney, Mazapán é o novo negro. Mazapán, agora son mazapán. Hola, amigos normais sen nada extraordinario. Como estades? Oh, gran mazapán, ilumina a miña pobre existencia coa túa luz cegadora. Que honor máis grande. Ah, que sí? Mazapán é increíble. Vai, agora sabes como se chama? Ah, como se chama? É mazapán? Sí, vaya, que cabeza. Enténdote moi ben. A min iso pásame de cote. En fin, deica logo, coñecidos, teño que marchar porque mañá é o día C. Vou realizar unha gran expansión de conciencia que vai ter lugar no auditorio municipal. Queredes asistir? A entrada custa $10, pero podedes pasar sen pagar. Imaginade unha noite enteira comigo. Prefiro bañarme con pirañas. Segundo os meus cálculos, vas ganar unha fortuna enganando persoas inxenuas. Oh, non me sexas tan... Señor Mazapán, temos que ir indo xa. Vale. Adeus, xente. Oh, gran mazapán, odio ser calvo. Cree que podería axudarme? Pois sí, creo que... Rápido, fai algo. Mazapán! Estás curado. Agora tes unha melena que che chega aos xeonllos. Aí sí. Sí, pero é cabelo máxico, que significa que é invisible e non o podes sentir. $50, espelido. Tome 100. Penso que é o prezo xusto por unha melena invisible. Gran mestre mazapán, gustaríame pasar máis tempo con estes fillos meus, pero non podo deixar a planta química sen licenza na que traballo sen estar asegurada e arriscando a vida. Unha ancia como a vostede non debía traballar nun lugar tan perigoso. Pero, señor, só teño 28 anos. Mazapán! Vale, que traballen os fillos no seu sitio. Xa oístes, nenos, en marcha, poñédevos a choiar. Mazapán! Colle os meus cartos! Teño fobia á manteiga! Teño complexo polas manchas de mofo na fronte. Son unha pobre torrada atrapada no corpo dunha chula! Grazas, formen unha cola, non empuxen, grazas. Segundo os meus cálculos, vas ganar unha fortuna enganando persoas inxenuas. Así que ti é o gran mazapán! Sí, pero, por favor, déxame pasar. Es un xenio! Un xenio! Mi madriña, o mundo está ateigado de aluados. Queridos concidadáns, eu, o gran mazapán, teño
teño que dicir algo importante. Non, algo moi importante. Pero que? Son unha fraude! Mazapán nunca posuíu ningún poder! É unha mentira! Unha broma que inventei para os amigos xogando a bolo rebanda coitelo! Non coñecedes ese xogo? Eu sí! Penso devolvervos os cartos todos. Perdoad as molestias. Chamo Osmar e só son un Osmar. Tranquilícense. Estamos tendo algúns problemiñas técnicos. É unha estafa, señor Benny. Mazapán non ten sentido ningún. Aproveitámonos da xente. Ei, mirade! É King Carpansian tocando as maracas. Moitas grazas por me perdoardes. Non sei como faría para manterme fresco sen vos. Osmar, alégrome de que deixases de enganar esa pobre xente. Ese Benny non é trigo limpo. Mira ao lado da manteiga, meu. Polo menos non acabaches encerrado nunha cesta federal. Xa, pero non lle axudei a ninguén. Iso non é certo, axudache ao meu pai, grazas a ti volveu traballar. Creo que te equivocas, rapaciño. Como lle ia axudar ao teu pai se nin sequera o coñezo? Mira, é o que sai na tele. A volta de Panzo, o gurú. Tes algún problema que te amarga a vida? Repite comigo. Vai dai. A ver, quen quere xogar as cartas?